Chámome Mari Carmen. Son avoa de Cristina. Teño 64 anos. Gústache mirar o ceo? Gústame mirar o ceo. E por que? Porque gústame ver a veces as estrelas. Contanos, que palabras asocias co ceo? Pois as palabras que asocio, pois é romántico, que máis podo dicir, é romántico, é bonito cando se ven as estrelas esas que, como lle chaman, Polar. non, as estrelas Fugaces. esas, as fugaces, eso, non me salía a palabra. E por que crees que a xente lle gusta mirar o ceo? Pois eu creo que lle gusta mirar o ceo porque, non sei, porque é bonito, o sea, levanta a vista e ve o ceo e che gusta ver as estrelas. E para que crees que nos sirve miralo? Pois eu creo para pensar a veces un pouco, pois non sei, eso de ir aí po ceo, ou que sei eu, pois porque che gusta o brillo que ten, eu que sei, me gusta me mirar. Eu creo que a xente pasa o mismo. En que momento che gusta máis mirar o ceo? Pois no momento que me gusta máis mirar o ceo, cando, por exemplo, cando non hai nubes, se ve ben, cando necesito pois un pouco de silencio ou de paz, pois a mellor asomo má ventana e miro para arriba e ver aquel ceo de estrelas parece que che dá un pouco de sosiego, o sea, de tranquilidade, gústame. E onde crees que se ve mellor? Eu creo que nun monte así alto, onde non haya árbores, e onde podas ver o mellor, vamos. Nunha aldea, por exemplo. Na túa nenez, que recordos tes vinculados ao ceo? Na miña ninez, pois, teño recordos cando iba á aldea dos meus avós, e ali naquelas subíamos aos prados así grandes, era un prado grande, mirabas para arriba e veía o ceo. O sea, non podo exactamente dicir con que eu podo reaccionar, o sea, gustábame mirar para el. E hoxe en día sigue sendo igual? Sí, o mismo, gustame moito mirar para o ceo. Crees que antes a vida das persoas estaba máis relacionada co ceo do que está agora? Eu penso que non, que está igual. Eu penso que eso que non, que está igual. O sea, que a xente nova da hora tamén mira para o ceo. E por que? Pois penso que é porque lle gusta, e máis porque ora pois hai tantas cousas, eso co home que vai á lúa e todas esas cousas. Eu penso que non, que lles gusta igual que antes.